Hai persoas que chegan á República Dominicana e nunca se adaptan. E o curioso é que moitas veces non ten nada que ver co diñeiro, nin tampouco ca súa idade, nin ca súa experiencia. Ao longo destes anos, coñecín persoas que parecían ter todo para construir unha moi boa vida. Tiñan tempo, recursos, contactos, experiencia, e aínda así nunca terminaron de encaixar. E tamén coñecín a persoas que chegaron con moitísimo menos e acabaron sentíndose na casa en moi pouco tempo. Por iso creo que a adaptación ten moito menos que ver co país do que a xente imagina. Porque hai quen chega comparando constantemente. Todo mide co que deixou atrás. Que sea a comida, que sea o tráfico, que sea a forma de traballar, que sea a puntualidade, que sea os servicios. E cando fas iso, é moi difícil desfrutar do lugar onde estás.